Os intentos de roubo non paran en Ribeira. Unha coñecida tenda de chucherías foi o novo obxectivo dos delincuentes, aínda que nesta ocasión non chegaron a entrar no establecemento. Nova noite de delincuencia en Ribeira, os intentos de roubos no concello non deixan de rexistrarse e recentemente os cacos aprobaron sorte esnaquizando un cristal da tenda de chucherías Papalarpadas situada na Rúa Galicia. Nesta ocasión non puderon entrar no interior, pero o temor dos comerciantes segue a medrar. E claro que é preocupación. Si un día é aquí, outro día lá, están seguidos, parece que supoño que serán os mismos de sempre. Nada, entran por un lado, salen polo outro. Non lle fan moito, non lle fan nada. O seu caso está rodeado de negocios que sufriron intentos de roubo e mesmo algún no que os delincuentes sí puderon entrar recentemente. E a súa tenda foi tamén obxectivo hai ano e medio. O problema non é da hora, o problema aquí ven de largo, non é da hora. Hai repuntes, de vez en cuando pois aprietalle máis, pero non é da hora. Como non boten un pouquiño de man, pois non sei que pasará aquí. Habrá que facer patrullas vecinales. Como comerciante e potencial vítima dun roubo, reclama incrementar a seguridade en todo o concello. Debería haber máis vigilancia. A policía parece que, bueno, hai patrullas, vense, pero vese que non é o suficiente, non sei. E nada, sí que debería de haber un pouquiño máis de vigilancia, polo menos pola noite ou así. Ademais dos produtos ou cartos que lles poden roubar, pon tamén o foco nos danos materiais que provocan o intentar entrar no interior dos locais. Porque nos sitios estes, aquí que iban a roubar nunha tienda destas, non van a roubar nada. O que máis gasto é o daño que fan para entrar, intentando entrar. Lamenta que as persoas con negocios teñan que pasar por esta situación, xa que hai un salón de peitados na Praza do Rueiro que foi asaltado en 2 ocasións en menos dun mes. Se non é aí, é lá, é por todo Ribeira, é nos arredores, Ajiño, por Palmeira tamén andan agora hai unha tropa de carallo. O temor continúa e aumenta entre os propietarios por saber como van a topar o seu negocio polas mañás cando toca abrir cara ao público.